En educación sexual, actividade que lle valeu o recoñecemento e premios a nivel internacional. Filla do célebre escultor gallego Juan Oliveira, recibe o galardón de viguesa distinguida por ser unha das voces pioneiras en materia de educación sexual. Quero dedicar este premio ás dúas mulleres máis importantes da miña vida, a miña nai e a miña filla Cora. Estou encantada con este premio porque realmente pon en valor o que me parece fundamental, que é a educación. E pon en valor a educación no sentido de traballar cousas fundamentales, como pode ser a educación en igualdade, a educación sexual, a educación para unha cidadanía consciente e responsable, que son, de alguna maneira, os marcos nos que eu sempre me teño movido na educación. Ademais, salientar tamén que é básica tamén a ferramenta ca que conto, que é a filosofía. A filosofía nos dá esa maneira de entender o mundo, esa perspectiva crítica, cuestionadora, esa rotundidade ca que podemos afrontar as relacións coas demais persoas e con nos mesmos, en nos mesmas. Me gustaría agradecerlle á cidadanía e, sobre todo, ao ensino público ese crisol tan importante onde nos mesturamos todas as persoas de todos os sexos, razas, clases, e que esa mestura solamente nos enriquece e nos achega a novos mundos e a novas posibilidades. Por min pasaron ao longo destes anos, xa podo falar de miles de xóvenes que recoñecen a importancia deste tipo de formación. Solo quero agradecer ao alumnado, ás familias, ao Concello e a todas as amigas e os amigos cos que me axudaron a chegar onde estou. Porque o eslogan ten que ser este: outro mundo é posible e temos que intentar ir por ele. Gracias. Ramón Patiño Gómez, arqueólogo e historiador vigués nado no barrio de Coia, por adicar